Combarro, no Concello de Poio, entregouse esta mañá para exercer como punto de partida da 16ª etapa de la Vuelta Ciclista a España. Un amplo dispositivo mantivo o tráfico cortado na contornada Praza da Chousa para acoller todo o despregamento da proba deportiva. Traer a volta a Poio para poder mostrar e trasladar a todo o mundo pois o que somos, cal é a nosa ría, o entorno, o Mosteiro de Poio, Combarro, a Illa de Tambo, as mariscadoras, os bateeiros, os mariñeiros, e é o que estamos mostrando, é dicir, o que é Poio. E creo que pois é unha oportunidade única, repito, un día histórico para o noso concello e queremos aproveitar esta oportunidade. Ao redor das 11 da mañá, a zona do Porto comezou a bulir de actividade. Ademais do traballo dos equipos dos clubs ciclistas participantes, moitos veciños e turistas comezaron a concentrarse na zona para non perder o inicio desta cita. Nos ha coincidido las vacaciones. Estuvimos ayer aquí en Cambarro y vimos que salía la vuelta de aquí y hemos dicho, pues vámonos a ver la vuelta, hombre. Muy bien, llevamos aquí toda la mañana esperando porque mi marido es aficionado de la bicicleta y bueno, para la ocasión que nos ha coincidido, yo cómo no me voy a ir a verlo ahora mismo. Muy emocionadas. Por primeira vez verlos aquí en persona. Creo que queda un pueblo moi pequeno, non para tanto. Hai moito xente e aparte vou para o pueblo porque fai como te digo, o pueblo como turístico que é, pois dalle vida a todo isto. Y soy muy aficionada también a la bicicleta, así es que me encanta todo esto. Nos encontramos con esto de casualidad, íbamos rumbo a Combarro y nos encontramos con esto y nos detuvimos porque nos encanta la bicicleta. A unha do mediodía as autoridades procedían ao corte da cinta. Despois o pelotón iniciaba a saída neutralizada. A nivel de provincia non podemos estar máis orgullosos e máis satisfeitos de que esta aposta que fixemos porque a Volta tuvera unha etapa na provincia de Pontevedra con unha ocasión magnífica para mostrarlle a máis de 180 países todo o que é as Rías Baixas, o encanto que hai aquí desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista deportivo, que somos a provincia de deporte, isto tamén que se ten que mostrar a todo o mundo. Outro dos momentos do paso de la Vuelta por Combarro protagonizaron dos axentes da Garda Civil, o pontevedrés Daniel Barcia e a súa parella Silvia Mora. Tras a presentación do persoal e os medios que forman a Unidade de Mobilidade e Seguridade Viaria do Corpo que dá cobertura á Vuelta, el aproveitou para pedirlle matrimonio, con anel incluído. A pesares das protestas ao longo do trazado contra a participación do equipo Israel Premier Tech en sinal de apoio ao pobo palestino, en Combarro a proba arrancou con normalidade. Iso sí, a diferenza do que se fixo cos demais equipos participantes en la Vuelta, a organización decidiu non presentar antes da proba o equipo israelí.